Francesco Tonucci volverá a Pontevedra para impartir unha conferencia marcada no Salón do Libro. O pedagogo será o encargado de dar o pistoletazo de saída a un evento que terá Italia como país convidado. A cita con Tonucci será o 28 de febreiro. Unha conferencia que leva por título Por que a infancia? Na que reflexionará sobre o conxunto da súa actividade de investigador ao redor do mundo dos nenos e das nenas, que leva toda unha vida traballando en esta temática e que, bueno, creo que é unha conferencia moi acaída para o que significa para nós a infancia, o Salón do Libro e todo o que anda ao redor da creación de futuros adultos e futuras adultas que serán os que conformen o mundo mellor que queremos crear. A conferencia con Tonucci será unha actividade previa á celebración do Salón do Libro, un evento que se desenvolverá do 6 ao 22 de marzo. Pero a programación desta cita non rematará aí. O Goberno Municipal celebrará do 26 ao 28 de marzo a terceira edición do Congreso Internacional de Mediación Lectora. Unha proposta que vai dirixida especialmente para os mediadores. Cando nos referimos aos mediadores, estamos sempre pensando naquelas persoas que actúan de ponte entre o libro, entre o produto e o seu consumo, que neste caso, fundamentalmente, son a nenez e máis a mocidade. Pero cada vez máis é a xente de idade adulta a que tamén se achega a este tipo de produtos, porque é literatura, e como literatura que é, tamén transmite valores, ideas e reflexións que deben de estar sempre presentes desde as primeiras idades. O Congreso de Mediación Lectora terá a mesma estrutura que nas edicións anteriores e contará con convidados de luxo como Jordi Sierra e Fabra, Kiko da Silva ou Ana Garralón. Ademais, neste evento haberá tamén obradoiros que xirarán arredor de temas como a transmisión oral, os videoxogos ou a ciencia. Un abano bastante amplo de actividades que buscamos que sirvan de referencia, que sirvan de modelo para que os diferentes mediadores poidan partir desas propostas e mesmamente, porque non, tamén melloralas. Este congreso contará tamén coa participación de Ledicia Costas, Hermatocrítico, o broche de ouro por Alois Pérez cun recital poético. A programación e o formulario de inscripción os podedes atopar na web do Salón do Libro.